Este domingo terá lugar unha estrea agardada, ao menos polos máis cativos, pero tamén polos maiores. Falamos de unha horta que está moi animada. É do grupo A Contrabutaca, que dirixe Xosé Lueiro, e esta mesma tarde chegábamos ata o Teatro Principal, onde se están ultimando os ensaios para que vostedes coñecesen, ao menos, algúns dos actores e tamén do grupo que participa precisamente nesta obra teatral. Ola amigos, pois xa vedes onde estou situado agora, non? Aquí diante desta enorme cabaza. E non é a cabaza de Cenicienta, neste caso é a cabaza dunha horta animada. E que dirán vostedes, e que fai aquí na estrada unha horta animada? Pois é un musical que terá lugar o estreo aquí, no Teatro Principal da Estrada, o domingo día 6. E agora estou aquí rodeado dos actores e dun dos directores. E vamos ir preguntándolles un a un, aos actores que nos falen un pouquiño de seu persoaxe. Así que vamos a empezar de miña dereita. Así que empezamos. A ver, contanos, que personaxe é o teu? Eu teño tres personaxes. Empezando polo final, a raíña das formigas, unha barbantesa e unha escarola, que non fala. Son dous deles son un pouco malos, son os malos da historia, pero tamén teñen o seu puntiño de romanticismo e de simpatía tamén. Pasolle o micro a Bea, que fai dúas personaxes moi bonitas e moi estupendas. Bueno, pois as miñas personaxes son unha bella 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 polo guapa e bella polo bella que é, con B e con V, cas dúas. Unha formiga xembelga ou siamesa, como se queira chamar. Teño unha irmá que é o Kristen. E nada máis, a miña bella é unha soprano, ou pretende selo. Teñen un punto divertido aí os dous. Bueno, pois eu fago unha personaxe non moi diferente do que fago na vida real. Son unha chinche. É unha personaxe super divertido, me lo paso genial facéndoa. Fixeime en películas clásicas como Mogambo e en personaxes como Clark Gable en Lo que el viento se llevou, que me axudou moito. Penso que lle debo mogollón, a Robert De Niro tamén. Bueno, que revisei moito clásico para facer esta personaxe, non? As voltas que dou polo suelo son como Robin Hood na película, non no que fai Nuria, un outro musical que se fixo aquí, non como os clásicos, non, que se facía, repito moito a palabra clásico, pero xa me vou a calar e lle vou a pasar o micrófono a alguén que fale máis, vale? Bueno, o que sí que está claro é que Fran na lista de agradecementos vai ter que meter uns cuantos folios, Ben, pois agora vamos a pasar a palabra a Xan, que nos conte, polo que estou vendo aquí, ten varios personaxes, no caso de Fran ten un que lle chega ben, pero, a ver, Xan, cantos personaxes ten? Bueno, eu nesta obra son pobre, só teño un, pero vamos, é o compositor da ópera, e non teño máis de un personaxe, pero toco algo así como 5 instrumentos, ou 6, ou 17, e tamén me atan unha escoba aquí na chepa, e de paso barro o escenario, e tamén arreglo a fontanería dos baños, que están un pouquiño perxudicados, e basicamente é o meu traballo, non moito máis. O sea, que aquí, todos ten varios personaxes, o que non ten varios personaxes, pois toca varios instrumentos. Fran, que pasou aí? Que nos pasou? É que a Fran non lle dá a orella para os instrumentos. Nada, vamos a pasar o micro a Cristian a ver que nos conte un pouco súas personaxes. Yo soco el Pandolfo Malatesta, son un grilo, tamén son unha formiga, son a irmá de Bea. Pois a verdade é que de fixámonos en todos, cada un nos seus compañeiros, e tamén en películas animadas como Hormigas ou Bichos, non sei, en Rin Tin Tin, en De Niro tamén, como dicía Fran, e non sei que nos pode dicir o Dire. Bueno, eu fago tamén varios personaxes, creo que son que máis personaxes fai de todo este proxecto, pero menos agradecidos que os que, por desgracia,
por fortuna neste caso fan eles. Bueno, eu simplemente trato un poquinho de coordinar todo e bueno, de tratar de que sexa un espectáculo no que todo o mundo poida ter a súa cota de responsabilidade nas tarefas creativas. A pesar de que figuro como director, penso que todo isto está sendo un traballo bastante coral. Nuria Sanz, por exemplo, está tendo moitísima responsabilidade e unha participación definitiva, neste caso, importante. E penso que tamén o equipamento técnico e a equipa técnica, xente como Pacuoti, Tania, Ana Martínez, Fernando Campos, bueno, todo o mundo está aportando a súa gran área para que isto poida seguir a estela do Robin Hood. Simplemente xa para rematar, emplazar a xente a que acuda este vindeiro domingo e recordar tamén que hai un segundo pase o martes ás 7 da tarde. E nada, emplazarvos aquí que, bueno, podamos disfrutar todos do espectáculo.